Fixemos a prova esta do OBM pensando en facer unha prova menos dura que o ano pasado, pero bueno, un poquinho máis técnica de orientación, era un poquinho menos dura físicamente, mas tamén os camiños menos técnicos, porque aquí toda a rede de camiños é bastante técnica, moi rotos, que para o mountain bike está moi ben, pero bueno, para estas cousas complica bastante para a lectura do mapa. O recorrido H Senior máis longo tiña sobre 21 km de recorrido ideal, e o máis curto sería a iniciación corta, que serían os 5 ou 6 km, que será para os cativos. En total, tuvemos 145 inscritos, e ao final presentouse aquí en meta para salir sobre os 138 ou así. Creemos que, polos comentarios dos corredores, que foi un éxito, con pequenos erros que habrá que subsanar para o ano que ven. Podio de home senior.